Los productores y las productoras asociáronse para crear una cooperativa que hoxe é a grande referencia en Galicia das empresas hortofrutícolas. E apostaron pola calidade, pola excelencia, pola profesionalidade e foron capaces de ser e estar presentes non solamente nas grandes superficies alimentarias, sino tamén en moitos establecementos de proximidade. E as axudas das administracións, como as que vimos a coñecerose de primeira man por medio da Diputación, contribúen a que haxa ese relevo xeracional e que haxa xente nova traballando no campo e tamén dirixindo as sociedades como esta sociedade cooperativa. Para nós, bueno, son axudas interesantes que nos están axudando pues, a renovar líneas de producción, modernizar, mellorar o tratamento que se lle dá aos produtos para chegalos ao consumidor. A Deputación de Pontevedra aposta polo sector primario, aínda que non son competencias, pero nos creemos que temos que apostar, non? Por aquelas empresas que na nosa provincia, vinculadas ao sector primario, pois están a xerar tanto valor engadido, xerar tanto emprego e poñendo en valor algo que ademais é fundamental para o futuro das zonas rurais de Galicia, da nosa provincia. Non haberá futuro, se perderá poboación, se non hai emprego.